Son calamares con brécoli. Patatas, brócoli e calamares. Pois o brócoli, calamares. Eso é uns calamares e un brécol e algo de abaixo. Os calamar con brécol e pataca. E se che digo que isto dixeron no Parlamento Europeo no comedor que era polvo a feira, que che parece? Un crimen. Non me fastidie. A ver, logo. Bueno, por botar por decir, hai calamares tamén ou que? Todo polvo a feira, seca. Pois será. Pero é moi mal, logo. É fatal. Pois había que matarlos. Non che digo. Así de claro. Probar, todas as cousas hai que probalas, porque moitas veces algún plato parece que non sabe, e despois próbalo e gustache, realmente. Igual o chef ese día estaba moi inspirado. Penso, hai gustos, habrá xente que o quera, non? Polvo a feira con Sergio. Todos os miércoles. Ai, o chef do polvo, seca, non? Sí, sí. Habrá que ir ver como fai. Viña, polo polvo. Vale. Eso para min é como un ramen xaponés con louras, unhas pataquiñas, un brécol alidiante, unhas cebolas. Para min é eso. Si lle chaman a eso polvo polvo, digo xo así, para non llo berrar moito. O polvo a feira é isto. O outro son trapalladas. Xa está. Non vamos que ir con tradicional, verdad? E acabouse.